Teño moitas lembranzas de Begoña, pero unha das máis fermosas pois foi a convivencia na casiña da Comboa, da Illa de Arousa, onde as sobremesas eran moi longas, había sempre música, debate, e, bueno, baños no mar, paseos en bicicleta. Eu creo que iso é algo que sempre levo no corazón. E tamén pois un picnic, xantar, non sei como chamarlle, que organizou ali a carón da praia da Area da Secada, e ali no monte pois nos reunimos un grupo de amigas e de amigos con guitarras, foi, digamos, dos momentos que eu lembro dos últimos tempos de Bego, máis simpáticos tamén, con baños no mar, moita conversa e, sobre todo, moita alegría. Era unha muller contundente e moi reivindicativa. E logo pasou a ser presidenta do Comité Interempresas da CRTVG. Entón, lembro, as negociacións para o convenio que estábamos en aquel momento negociando, e era un convenio moi duro porque, había uns recortes importantes e Bego estaba, tenaz aí de tal, e acórdome de estar ata as tantas horas, de madrugada na consellería negociando o convenio para a compañía de radio e televisión. Viramos unha peli pola noite que era unha peli de vampiros, de Drácula. Entón rematou a peli, nos íbamos todos para a cama e Bego empezou a revolver, a andar pola casa, dando voltas e tal. E entón, de repente, entra na habitación cunha toalla envolvéndolle o pescozo, así, tapando o pescozo, cunha ristra de allos e con crucifixos e con biblias, e encheu toda a habitación colgou na súa cama os allos e os crucifixos todo ao redor e as biblias na mesilla de noite e enriba da cama, e ela con esa toalla así, para evitar que se os vampiros viñan esa noite a visitarnos, a ela lle trabaran no pescozo, claro. E así era, de imaginativa, de fantasiosa, de teatreira tamén. E iso que eu recordo así. A recordo así, vaya. Eu de Bego destacaría a sororidade, porque para Begoña a sororidade non era unha reflexión, era unha práctica diaria. E non sabíamolo, que ela acreditaba nesa alianza entre mulleres, en esa complicidade, en esa axuda, pero despois de falecer, as amigas e os amigos fómonos enteirando da cantidad de mulleres que ao longo da súa vida foi axudando, non só no aspecto económico, sino en apoio, en proxectos, e logo o que tamén destacaría era a súa solidez nos principios que tiña. E imagino que se agora vivira estaría moi apenada con todo o que está pasando, coa involución que estamos vivindo, coas guerras, e sobre todo porque tanto nas guerras como en todas as crisis as mulleres somos as grandes perxudicadas sempre, e entón estaría moi apenada porque ela era unha grande loitadora polos dereitos das mulleres.